A atención primaria atópase nunha situación crítica. Así o denunciou o BNG tras o acontecido nas últimas datas. A formación nacionalista advirte que especialmente a área sanitaria de Pontevedra o Salnés é a que está en emerxencia máxima. Que o venres pola noite, no PAC de Cambados, Vilagarcía, o Grove, Bueu, o Marín, non houbera absolutamente ningún médico en estos PACs, que no da Parda só houbera un cando tiña que haber tres, ou que en Baltar houbera un pola tarde e pola noite xa non houbera tampouco ningún, dende logo, é o que insisto, unha situación de auténtica emerxencia sanitaria. Estamos falando que un concello como Vilagarcía de case 40.000 habitantes sin un só facultativo para atender as urxencias, ou os máis de 20.000 de Marín. Para o BNG a situación pasou todos os límites, con Pacs Valeiros durante algunhas horas, profesionais facendo quendas dobres e máis de 300.000 persoas en atención. Pensamos que se están sobrepasando todos os límites, que a xente está literalmente farta e que as persoas profesionais están literalmente exaustas, que xa non poden máis. E se a situación aguanta é precisamente polo compromiso das persoas profesionais. A situación dos centros sanitarios súmase ao servizo de ambulancias, que como tamén denuncian, a atención é insuficiente. Unha situación que levamos denunciado tamén desde hai anos, que é deficitaria, que é insuficiente, que non dá para atender as necesidades da poboación, que nas situacións de emerxencia o tempo é un elemento fundamental que pode marcar a diferencia entre salvar unha vida ou non, e o Partido Popular ten feito oídos sordos. Dende a formación culpan a Xunta de levar 13 anos realizando políticas que están saquizando a sanidade pública. É unha boadura programada da sanidade pública por parte do Partido Popular. Unha situación que non é derivada da falta de médicos, senón desas políticas suicidas, temerarias, levadas a cabo polo Partido Popular. Tras estas denuncias, dende o BNG exixen ao Partido Popular que tome medidas, que garantan unha atención sanitaria digna, que coiden o personal sanitario e que aumenten o orzamento na sanidade pública.